Sí. Esta mañá foi presentada oficialmente a Feira do Viño de Chantada. No acto estiveron presentes Manuel Dieguez, concelleiro de eventos, José Manuel Ledo e Neira, membros da Asociación Quinto Chote, encargada da organización da feira en colaboración co Concello. Entre todos presentaron o programa festivo moi similar ao de anos anteriores, así como o cartel que anuncia a feira deste ano, imaxe feita por Laura Recarei. O concelleiro de eventos destacou a relevancia do pregoeiro de edición número 30 da feira, o escritor Xosé Neira Vilas. Eu destacaría, sobre todo, pois este ano o pregoeiro de excepción que temos, que será Xosé Neira Vilas. Ben coñecido e non hai moito que decir deste home que non sepamos xa. De seguido deron conta do programa da Feira do Viño. Empezaron falando das catas comentadas que durante estes días están levando a cabo na vila, engadindo que este ano non se celebrará a cata virtual debido a recurtes feitos na Xunta. Foi unha pena, este ano tuvemos que prescindir del, non porque nós o quixéramos, nin desde o Concello, nin desde a Comisión Organizadora, senón que, bueno, pois, motivado por recortes que se produceron na Xunta de Galicia, a rede de telecentros, pois, polo menos polo que tiño de Chantada non está en funcionamento, e, polo tanto, pois, bueno, foi nos completamente imposible celebrar esta cata, non? Era algo que no que se puxo moita ilusión fai 2 anos, polo que dicía, non? Porque realmente conectar en tempo real a 1.500 personas de todo Galicia falando de viño de Chantada, falando de Chantada en sí e da súa comarca, pois realmente era moi interesante. Aparte de que incluso nos propios medios de comunicación a nivel de todo o Estado, pois saliu reflexada en varios deles, non? En canto ao segundo bloque da feira referido ás conferencias, este ano celebraránse 2. O mércores 7, Bernardo Estevez Vilar, viticultor da zona do Ribeiro, falará sobre tratamentos alternativos nos viñedos. O xoves 8, o director do EVEGA, Ignacio Orriols, tratará sobre a conservación de bulbos. Ambas as 2 charlas levaránse a cabo no Telecentro de Chantada a partir das 8 da tarde. En canto ao programa da feira, moita música a cargo de charangas e orquestas e, como non, viño de 13 adegas da zona. Festa que dará comezo o venres 9. No viernes, que sería o primeiro día da feira, a feira, o ano pasado, como xa sabedes, empezamos un día máis para probar a ver se realmente iso funcionaba, e como funcionou extraordinariamente ben, pois decidimos xa este ano incluírno no programa. O ano pasado, se vos recordades, non figuraba no que é o programa, senón que logo despois sacaron uns carteles adiacentes a ese programa onde se dicía que era de alguma maneira un fulión da Feira do Viño, non? Pero, bueno, como o ano pasado, repito, tuvo unha gran aceptación, sobre todo xente nova, non? Que realmente tamén é interesante acercalo dunha maneira saludable aos viñedos da nosa zona. Entonces, este ano, pois eso, como dixen antes, incluímoslo no programa. Deste xeito empezará a feira a partir das 5:30 da tarde, hora na que se abrirán os stands das adegas e empezará a retransmisión do programa da galega A Solaina. Como non, haberá música que poñerán os grupos das escolas de música de Chantada. Amenizará a velada as orquestas Suavecito e Aramio. O sábado, ás 10 da mañá, empezará a xornada coa apertura dos postos e diferentes actuacións, entre elas os barrios Estoupa Caldeiros e as zanfoñas da Escola de Lugo. Pola tarde, concerto da banda de música de Chantada e pola noite, máis charangas e orquestras Compostela e América. Deste xeito chegamos ao domingo, xornada na que tamén haberá actuacións musicais durante todo o día e a 1:30 da tarde terá lugar o pregón a cargo de Xosé Neira Vilas. A tarde amenizada por Trébol e Superfama. A cata oficial da feira será o domingo pola mañá. Os premios da mesma coñeceránse unha semana despois do evento. Como en edicións anteriores, tamén haberá autobuses turísticos. Os mesmos recorridos que fixeron estes 2 últimos anos e, bueno, pois empezarán a funcionar o sábado ás 3 da tarde hasta as 7 da tarde máis ou menos e o domingo desde as 9 da mañán hasta as 2:30. Estes autobuses o que fan a recoller xente nun punto concertado ao lado da carpa para levála á zona de Belesar e á zona de Nogueira para que a xente fora de Chantada poda conocer in situ como se produce a elaboración dos viños da Ribeira Sacra de Chantada. Tanto o Concello como a organización expresaron os seus maiores desexos para que o evento saia tan ben como en anos anteriores, polo que invitan a todos os veciños da comarca a que participen no mesmo. Primeiro, que faga bon tempo, iso non cabe dúbida, que é tremendamente importante, porque o viño é bon, polo tanto xa
este tema temos lugar garantido. Ahora o tempo e que a xente acuda. Por iso queremos desde aquí invitarlos a que participen con nós deste evento que é tremendamente importante, xa non só para o Concello de Chantada, sino para toda a Ribeira Sacra. Moitas gracias.